E buscaremos tamén facer deporte esta mañán. Atentos que nos van guiar as vacas. Xulia Piñeiro. Que tal vos días, Loli? Pois sí, as vacas. E para iso estamos hoxe na súa casa, na Casa Grande de Xanceda, onde, segundo din, están as vacas máis felices do mundo. Porque aquí estas vacas teñen unhas 200 hectáreas dunhas pradeiras verdes maravillosas, comen unha alimentación sanísima 100% ecolóxica e camiñan preto de 5 kilómetros ao día, máis ou menos, entre sendeiros e pradeiros e praderías, vamos, entón, bueno, pois din que son moi felices. E estas vacas enteráronse de que este ano se suspendían pois os eventos deportivos, as Olimpíadas e todas as competicións e dixeron elas, bueno, pois nós imos demostrarlle a xente que aquí tamén facemos moitísimo deporte e imos animalas a que fagan con elas. Entón, o que fan é un xogos, os vacaxogos. En que consisten estes xogos? Pois en cousas moi divertidas que elas poden facer. Por exemplo, puxeron uns podómetros e xogan a ver quen dá máis pasos ou colocan uns repolos dunhas árbores e xogan a ver quen lle dá máis cabezadas ou xogan a ver quen se come máis trébol que hai na pradeira. E logo, a xente daqui da granxa grava uns vídeos, cada semana os colgan nas súas redes sociais e a xente dende as súas casas vota a ver quen gaña. O desta semana remata dentro de uns minutos, ás 13:00. Ui, hai que apurarse. Vamos a ver se Ramona ou Marela lle dan máis cabezazos ao repolo. Entón, bueno, aínda están a tempo para votar. Quen acerta a que gana, pois pode levarse unha bicicleta. Sortean dúas bicicletas, unha diaria para toda a xente que come os seus yogures e presentan as súas tapas e outra unha semanal. O que intentan é demostrar, primeiro, que é moi importante levar unha comida sana, equilibrada e segundo, que hai que facer deporte ao aire libre, como estas vacas. Así que dentro dun ratiño nós imos ir ao Prado, onde a elas, para coñecelas e para ver quen gaña, se Marela ou Ramona. Veña, que xa temos ganas de ver a esas deportistas vacunas, pois saudarlle tamén a campeona, como se merece. Grazas, Xulia. E pregunta